Galicia Confidencial é un medio digital, é o decano dos medios digitais en galego, é un medio que naceu como un blog persoal e que hoxe é un dos medios máis importantes a nivel galego. O noso medio empezou sendo, sobre todo, sufragado con achegas persoais de xente. Nos puxemos un muro de pago fai 10 anos ou 15 anos cando empezamos, pero non funcionan os muros de pago neste país, co cual as nosas achegas ahora sempre, sobre todo, por vía publicitaria. A decisión de comunicar de que o noso medio sexa en galego, obviamente, é unha decisión estratégica, e é porque neste país temos unha lingua que hai que protexer, e se non a protexemos nós, a xente do país ninguén o vai a facer. Entón, cando decidimos facer un medio en galego, sabemos que vamos a ter bastantes problemas, bastantes atrancos, pero é unha decisión puramente lingüística e, sobre todo, tomada desde o corazón. É dicir, temos un país que temos que protexer e por iso o facemos.